moi boas e terroríficas noites. Atópome en Brión para participar na Andaina do Terror sobre un percorrido de 5 km onde espero atopar moitas criaturas terroríficas. Así que nada, xa estamos a punto de sair a ver que nos atopamos.
Pois ata aquí o que foi a andaina do terror. Agora xa sei porque se esgotaron as 600 prazas disponibles en menos de 24 horas, aínda que finalmente foron 750 prazas, xa que debido á gran demanda que houbo, habilitaron lista de espera e deixaronlle participar a esas 150 persoas que estaban na lista. Pola miña parte, quedei encantado e moi sorprendido co gran traballo que hai detrás desta andaina por parte da asociación O Esquío no Piñeiro e os voluntarios. Se tedes a oportunidade de ir para o ano, recoméndovola 100% sen dúbida. As saídas ían en grupos de 75 persoas, dende as 7 da noite ata as 9:15, que saía o último grupo, sempre guiados por un membro da organización para controlar o ritmo e ir todos xuntos. Tiñas que recoller unha pulseira que facía a función de dorsal e que terías que entregar ao chegar á meta para poder entrar na zona do avituallamento final. O percorrido son 5,1 km que transcorren por pistas asfaltadas e monte, con algún tramo onde tiñas que mirar onde pisabas, xa sexa polas pedras que había ou porque había que cruzar algún riachuelo, pero apto para calquera condición física. O prezo por participar ia por tramos de tempo, sendo o primeiro tramo de 12 euros e o segundo tramo, que xa sabedes que non fixo falta, pois era de 15 euros. Os puntos positivos, pois boa información da proba, aparcamento a carón da saída, recollida da pulseira dorsal o día previo o mesmo día, voluntario que facía de guía controlando que fóramos todos xuntos, moitos puntos decorados e persoaxes durante o percorrido. E a verdade é que neste punto esperábame menos e quedei bastante sorprendido. Avituallamento final, como vistes no vídeo, con chocolate quente e bica e agasallo desta taza e desta chapa que pon tamén andaina do terror. Os puntos a mellorar, pois estivo todo perfecto, pero o chocolate que me tocou a min parece que se lles quixo queimar un pouco, porque ao tomalo deixaba un sabor amargo na boca, e ademais incluiría no avituallamento final unhas botellas de auga. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.